Bos días a todos e a todas. Antes de nada, quería comezar agradecendo ao Consello da Cultura Galega a escolla deste tema para tratar nestes encontros, porque, como xa dixeron na inauguración que acabamos de escoitar, para min, está claro que para todos e todas, non son un tema moi necesario, senón, diría, un tema urxente que debemos tratar. Quería aproveitar tamén para felicitar a todos e todas os implicados na organización dos encontros, porque realmente creo que quedou todo perfectamente encaixado, non? Desde o primeiro vídeo, o de Paula Casares, ata o último, todas as intervencións van achegando e van contribuindo, penso eu, a enfocar o tema nunha mesma liña e nun mesmo sentido. Entón, realmente, espero que ao longo do día de hoxe sí que non só debatamos, senón que incluso poidamos chegar a propoñer algunhas liñas de acción, non, para realmente ir máis alá do debate e da reflexión e que poidamos intervir, non? Acabamos de escoitar o compromiso, ademais, do secretario de Política Lingüística de que se terán en conta as nosas propostas, entón, tomolle a palabra e espero que realmente poidamos propoñer, aínda que sexan incluso para comezar algunha pequena acción concreta que poidamos ver levada á práctica, non? Entón, a idea, penso, coa que afrontamos as mesas é o debate, porque os vídeos xa están disponibles na web. Eu o que vou facer é presentar os participantes nesta mesa e darlles en primeiro lugar a eles a palabra, a partir dunha liña de debate que xa de feito saiu na inauguración e que ten que ver coa proposta que nos fai a primeira convidada, que é Paula Casares, que teño á miña dereita e que ven da Universidade Pública de Navarra, é investigadora no ámbito da sociolingüística. Temos nesta mesa 3 expertos en sociolingüística e, en concreto, ademais, en política lingüística familiar, non? Ela compatibiliza o seu traballo na universidade con traballo como directora do Servizo de Planificación e Promoción do Éuscaro. Ela no seu vídeo propónnos un cambio de paradigma que, máis alá de cuestións técnicas nas que o mellor hoxe non procede moito a entrar, entón, máis alá do cambio do termo de transmisión a socialización, que é importante polo que implica, por suposto, pero digo que, incluso máis alá desta cuestión técnica, eu quería propoñer, é unha proposta simplemente, empezar un pouco o debate nesta mesa a raíz desa proposta que ela fai e que comentou tamén xusto na inauguración, non? E que creo que, ademais, é un marco no que despois, como digo, todos os demais vídeos parece que van encaixando como as pezas dun crebacabezas, non? Paula propónnos este cambio de paradigma desde a transmisión no sentido dun movimento unidireccional, non? No que os avós transmítenlle os proxenitores aos fillos, dunha maneira unidireccional. Ela propón, en cambio, un paradigma máis holístico e horizontal, multidireccional, no que nese mantemento da lingua, neste caso, que é o que nos interesa, por suposto, interveñen moitos factores de maneira conxunta, non? Entón, quería que nos insistise sobre todo nesa cuestión. Ela propón como conclusión a incidencia nas actividades extraescolares, non? Pola importancia, dentro desa multiplicidade de factores, entendo que destaca na súa intervención o papel precisamente dos nenos e nenas, do grupo de iguais, dos pares, non? E de aí esa insistencia nas actividades extraescolares que propón como conclusión a súa intervención. Quería que
que aparte de engadir ou matizar calquera cuestión do vídeo, igual que os demais participantes, por suposto, que nos profundase un pouco máis, se é posible, nesta cuestión, porque entendo, ademais, que as actividades extraescolares son moi importantes, pero unha vez, quizáis, que outros factores están xa, digamos, presentes ou xa, no noso caso, galeguizados, non? Entón, en relación con isto, quería presentar tamén o segundo participante na mesa, Xaquín Loredo, que o teño á miña esquerda, e que é investigador do Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega. Con respecto ao que nos explica no seu vídeo, porque foi o encargado de presentar os datos, incluso desde un punto de vista cuantitativo, aparte de invitalo tamén, por suposto, a realizar calquera matiz ou engadido o que nos conta no vídeo, quería preguntarlle en concreto o fío disto que estou comentando, da importancia doutros factores máis alá do que sempre pensamos, non? Cando falamos de transmisión lingüística interxeracional, do ámbito estrictamente familiar. Quería preguntarlle, a raíz dese 53%, creo que é, sí, 53%, de familias mantedoras do galego que ofrecen os datos, no sentido de, entendo que esas familias, esa porcentaxe sae de entrevistados cuxos proxenitores e avós, incluso, 3 xeracións, mantiveron o galego. E, ademais, eses entrevistados tamén deciden falarlles en galego os seus fillos e fillas. Pero a pregunta é, esas familias mantedoras entendo que non garanten realmente o mantemento na última xeración, é dicir, na dos fillos e fillas dos entrevistados, porque precisamente vese tamén nalgúna das experiencias que nos contan no resto dos vídeos, a pesar de que os proxenitores decidan educar os seus fillos e fillas en galego, estamos comprobando día tras día, e así aparece reflectido nalgúns dos vídeos, como digo, que, a pesar diso, nenos e nenas criados en familias galegofalantes non se instalan no galego, senón que abandonan a lingua en distintas fases da súa vida. Entón, quería que nos insistises un pouco nesa cuestión de, a pesar de chamarlles familias mantedoras do galego, unha cuestión é a vontade das familias de efectivamente manter o galego, pero esa vontade de política lingüística familiar non sempre ten os resultados esperados, senón que é posible, e de feito ocorre, como nos constata, por desgraza, a realidade, que en familias que pretenden manter a lingua, pois non teñen éxito, por dicilo así. É un pouco a reflexión que quería compartir en concreto, para empezar o debate. E, de feito, en relación cos datos logo do mapa sociolingüístico de Ames, que no vídeo destacas que o menor uso do galego dos nenos e nenas ten lugar, efectivamente, cos iguais. Entón, penso que iso tamén entronca moi ben co paradigma que nos propón Paula Casares desa visión da socialización, non falar xa únicamente de transmisión, senón de socialización dunha forma máis completa, holística. E, por último, temos o investigador tamén en sociolingüística, Anik Nandi, que é un sociolingüista da India, precisamente lugar desde o que se conecta hoxe, ese é o motivo de que o teñamos aquí con nós, pero de forma virtual. Anik Nandi é, na actualidade, investigador na Universidade de Leiden, nos Países Baixos, e, ademais, é tamén colaborador do Seminario de Sociolingüística da Real Academia Galega. Quería tamén
iso, na mesma liña do que estou comentando, un pouco das propostas aos outros dos participantes, preguntarche, quizáis, que nas túas conclusións tamén destacas efectivamente que os resultados das familias pro galego que ti estudas que moitas veces son o fracaso. Non sei se se pode utilizar esta palabra tan contundente, pero si as familias obxecto da túa investigación, que son claramente familias pro galego concienciadas polo discurso que ti recolles a través das entrevistas, dos grupos de discusión, se nin sequera nestas familias, ás veces, ou incluso en unha das túas conclusións que nos presentas, en moitos casos o resultado é que non se conseguen eses nenos e nenas galegofalantes. A pregunta, para concretar un pouco máis, sería si, a pesar desa conclusión xeral, analizaches se hai algún tipo de diferenza na política lingüística familiar que poida establecer diferentes graos, digamos, de consecución do obxectivo de crear nenos e nenas galegofalantes. Non sei se me explico. Quero dicir, en xeral, a túa conclusión é que moitas veces non se obtén o resultado que se perseguía, que era nenos e nenas galegafalantes, pero supoño que hai unha gradación e entón pregúntoche, sobre todo pola cuestión de intentar, digamos, buscar cales son os factores que están actuando en contra. No teu caso vese moi claro, porque, insisto, son familias pro galego as que ti estudas, non? Entón, está claro que aí o que é o factor da familia está conseguido, non? Entón, do resto de factores, e volvo ao paradigma holístico de Paula Casares, do resto de factores, cal considerarías que están exercendo máis influencia para ese abandono da lingua familiar, non? Que, ademais, resulta especialmente curioso cando no traballo de campo que faz durante o confinamento hai un aumento do galego, non? Cando os nenos e nenas vense obrigados a restringirse o ámbito familiar, aumenta o galego, non? Entón, está claro que a familia é moi importante, pero ao mesmo tempo constatamos que está habendo outra serie de factores que están influindo, non? Entón, sen estenderme máis, vou dar paso a unha primeira intervención de cada un dos participantes, se vos parece, na orde en que vos presentei, e despois desta primeira rolda de intervencións invito e anímovos a calquera persoa do público a participar no debate, porque seguro que vai ser moito máis enriquecedor coas vosas achegas. Moitas grazas. Gracias, Ana. Muchas gracias, en primer lugar, a la organización de este evento, al Consello da Cultura Galega. Para mí siempre es una oportunidad de aprendizaje y diríamos, un aliciente muy estimulante el poder compartir e intercambiar opiniones y visiones sobre este tema fuera de mi comunidad lingüística. En la intervención del vídeo que me solicitó la organización y en la que expuse brevemente un aspecto más teórico, como ha comentado la moderadora Ana, relativo al cambio de paradigma, que yo creo que conviene porque es más válido para entender cómo se convierten en hablantes nuestros niños. En la intervención ahora presencial quería continuar lo que no me dio tiempo exponer en el vídeo y hacerlo con una parte un poco más propositiva o con, diríamos, una aportación más aplicada a qué podemos hacer, porque me quedé simplemente en cómo lo podemos entender, cómo propongo yo que veamos el asunto. Brevemente, un poco para enlazar esta parte propositiva con la exposición que hice en el vídeo y también respondiendo a la solicitud de la moderadora, yo lo que fundamentalmente vine a decir es que la transmisión sólida de la lengua materna no es la transmisión familiar de la lengua. Nos movemos en contextos
complejos, comunicativamente complejos, y actualmente el que los niños se críen lingüísticamente en gallego y lleguen a ser miembros competentes de la comunidad de habla exige la actitud comprometida de la familia. Sí, porque criar niños en una lengua no hegemónica exige la actitud comprometida de las familias. La inercia nos lleva siempre a la lengua hegemónica. Entonces, siempre hay una, diríamos, una actitud coherente, no, bueno, una actitud activa, una actitud en ese sentido de la familia comprometida. Pero también exige la labor socializadora imprescindible de la escuela, la complicidad socializadora de la comunidad con las ofertas de ocio, de actividades, de cualquier, diríamos, oportunidad de interacción que ofrece a los niños, el apoyo de las instituciones para que la lengua esté presente en la cultura digital, en el consumo de pantallas. Es decir, nos movemos en un contexto complejo en el que lo que antes simplemente se podía reducir a qué lengua se utilizaba en casa y qué lengua utilizaban los progenitores con sus hijos, actualmente vemos que va mucho más allá el proceso en que los niños se convierten en hablantes, mucho más allá, como digo, de las puertas del hogar. Y yo, en ese sentido, me mostraba crítica con el modelo tradicional de la transmisión, porque, como ya ha indicado la moderadora, implica una idea de transferencia vertical, unidireccional, de arriba a abajo, de padres a hijos, de profesores a alumnos, en el que los receptores son sujetos pasivos que reciben la lengua. Y yo creo que esa idea que encierra el concepto de transmisión no nos ayuda a entender cuál es el proceso actual por el que los niños se convierten en hablantes, porque invisibiliza aspectos fundamentales de ese proceso, como por ejemplo la naturaleza interactiva de él y la multiagencia que existe, más allá de los progenitores o más allá de los profesores. Agentes socializadores son los monitores, los entrenadores, otros niños, porque los niños aprenden lengua, sobre todo de otros niños, y eso es más evidente conforme van creciendo. Y también la naturaleza activa o la agencia infantil también ha sido un aspecto con el que el modelo clásico de transmisión no ha sido sensible. Y frente a ese modelo, la propuesta de un cambio de visión, un cambio de paradigma era vamos a ver esta transmisión lingüística como una transmisión social, como una transmisión comunitaria. Ya sé que en este contexto post-pandémico, transmisión comunitaria, está marcado este concepto, pero para que me entiendan, para que los niños se conviertan en hablantes, hace falta digamos, la intervención o la agencia socializadora de más actores que la familia y la escuela. Por otra parte, un elemento que nos sale a los investigadores probablemente cuando hacemos etnografía en este ámbito es que esta idea de la transmisión, que la lengua se transmite como ese patrimonio inmaterial de una generación a otra y que solamente ve o repara en la actitud de los progenitores para con la lengua, genera frustración en muchas familias que dicen, si yo ya he hecho todo lo que tenía que hacer y viene mi criatura y me habla en castellano. Claro, la teoría yo creo que nos tiene que ayudar a entender
Y por eso, en ese sentido, mi aportación también quiere ir por ahí, no solamente para la comunidad vascohablante, la que yo he estudiado, sino para todas las comunidades de lenguas a veces no son minoritarias, pero están minorizadas, o por lo menos de lenguas en situación no hegemónica o no consolidada en su territorio histórico, para poder entender mejor estos procesos. Yo, entonces, ya entrando a la parte propositiva, que es la parte que no trabajé en el vídeo, me gustaría, a modo de propuesta, proponer 3 bloques. Por una parte, yo creo que sería interesante reforzar los vínculos y la continuidad o el continuum lingüístico entre escuela, familia y ocio o, diríamos, mundo extrafamiliar y extraescolar. Yo creo que ese continuum mejora las condiciones en las que los niños adquieren la lengua, adquieren hábitos de uso, generan valores, identificaciones positivos con la lengua y, sobre todo, para superar a veces esa vivencia atomizada que suelen tener los niños con lenguas que no tienen una presencia social fuerte, que es la lengua que yo hablo en casa o, sobre todo, esa lengua vamos en casa. En la escuela también algo o casi todo, pero luego en la plaza no, en el equipo de fútbol a veces, en el grupo de teatro nunca. Yo creo que reforzar ese continuum en ese triángulo escuela, familia y mundo extraescolar u ocio extrafamiliar es importante. También es importante en ese sentido que se considere el ocio como una necesidad pedagógica de los niños, una necesidad de los niños galegohablantes. Se ha regulado el ámbito de la educación, tenemos muchos ámbitos lingüísticos regulados, pero sigue sin haber una regulación o una, diríamos, concienciación clara social de que el ocio es un derecho y es una necesidad. En ese sentido, también es importante hacer una pedagogía con la Administración, los agentes sociales y el mundo asociativo para que asuman ese rol tan importante que tienen en la socialización lingüística de estas generaciones jóvenes. Y en ese sentido, yo creo que es importante que se extienda y se sistematice una formación o ciertas pinceladas de conocimiento, de gestión de lenguas o de dinamización lingüística a aquellos actores que son entrenadores, son monitores, son dinamizadores, son educadores o educadoras de tiempo libre o de federaciones deportivas, o para que realmente ese mundo extraescolar, las actividades de ocio sirvan para lo que nos interesa también que sirvan, aparte de que trabajen y disfruten y gocen y aprendan los niños la actividad que sea deportiva, sea música, sea lo que sea, pero que sirva para completar su proceso de socialización lingüística de una forma integrada, con lo importante que es ese ámbito por lo que tiene de socialización entre iguales y por lo que tiene diríamos, de aspecto lúdico y pues los elementos de socialización. También es importante en este aspecto del ocio, del mundo extraescolar, el mundo no regulado, lingüísticamente, este ocio de las pantallas. Los niños cada vez pasan más tiempo frente a una pantalla, sea un teléfono, sea una tablet, sea una televisión, sea un ordenador. Nuestras lenguas tienen que estar ahí. Es importante que estén ahí. Y eso sería, digamos, un primer bloque que he denominado reforzar los vínculos entre hogar, escuela y ocio. Otro segundo bloque, a modo de propuesta, sería el sensibilizar y concienciar a padres y madres para incidir en la política lingüística familiar.
como he dicho antes, esa idea de la transmisión ha generado y genera frustración en muchas familias. Y a veces porque no tienen los padres y madres esa digamos, percepción adecuada de cuál es el proceso que pasan los niños y mediante el que se convierten en hablantes competentes y a través del que o después del que realizan sus elecciones lingüísticas. El saber que ellos no son los únicos transmisores. El saber que, aparte de la gestión que hagan de la lengua en casa, en qué lengua hablamos, porque queremos hablarla, eso suele ser muy consciente en ese sentido, y la importancia que tiene cuidar las rutinas comunicativas, la elección del mando, el ser activos en ese sentido. También saber que en sus manos está cantidad de elecciones pues vinculadas a actividades extraescolares o vinculadas a actividades en las que participan los niños y hay una exposición a la lengua en la que es importante que tengan este criterio. La lengua se aprende en casa, la lengua se aprende en la escuela, pero la lengua se aprende en la vida. Entonces, para reforzar la transmisión familiar, tenemos también que mirar fuera, o por lo menos esa visión es importante que las familias lo sepan, porque si no se genera frustración porque no se entiende, pero si yo ya le hablo, entonces ¿por qué habla en castellano? Pues porque tú no eres probablemente el agente principal. Conforme van creciendo hay otros agentes que van tomando más relevancia para la consolidación de hábitos comunicativos. Y ya como último bloque, para esta propuesta o esta idea de propuesta sería el crear líneas de investigación precisamente para poder comprender mejor cómo funcionan las interacciones lingüísticas infantiles. Porque efectivamente, como ha comentado la moderadora, el paradigma de la socialización es sensible a esa agencia infantil, ya que los niños son unos extraordinarios socializadores lingüísticos de otros niños. Pero la realidad es que sabemos muy poco sobre por qué los niños eligen una lengua y no otra. ¿Por qué en un grupo de niños se establece la relación grupal en gallego o en castellano? ¿De qué depende? ¿Depende de un elemento cuantitativo? Si son más niños los que provienen de familias galegohablantes, ¿hemos de esperar que sea el gallego la lengua que se establezca como la lengua de relación de grupo? A mí, maestras y maestros me dicen que no es un asunto solamente cuantitativo. Entonces, ¿de qué depende? ¿Depende del liderazgo lingüístico que se crea entre los grupos naturales de niños? ¿Cómo funciona ese liderazgo? ¿Podemos esperar que las situaciones comunicativas inducidas o controladas lingüísticamente, como es el aula o como es alguna otra actividad, influyan en la lengua que los niños libremente eligen en actividades de juego? ¿O no podemos esperar que haya ninguna transferencia entre ambas? ¿Cómo podemos provocar esa transferencia? Es decir, desconocemos mucho de cómo funcionan las elecciones y las interacciones lingüísticas de los niños. Y yo creo que esto sería también interesante como a modo de propuesta, ¿no? El investigar, el bajar a la altura de ellos para ver realmente cómo funcionan esas interacciones. Y estos han sido un poco los 3 bloques de propuesta que no pude comentar en el vídeo y me parecía que podía ser interesante proponerlos en esta mesa. Gracias. Moitas grazas, Paula. Xa aquí, cando queiras. ¿Puedo? Sí, non sei. No sé. No, vale. Bueno, primeiro, bons días a todos e a todas. Moitas grazas ao Consello da Cultura por poder participar nesta mesa con Pablo Casares, Ana Iglesias e a Nick a distancia. Encantado.
A Paula non a coñecía de antes, pero o coñecía polos seus escritos, encantado. A Ana xa coñecía de sobra, e a Onixa incluso temos traballados conjuntamente. Bueno, a mí cando me invitaron a participar nesta mesa, o que me dixera Ana como coordinadora da mesa que tratara de transmitir unha cousa, responder a unha pregunta, que é o que está a ocorrer en Galicia en relación á transmisión lingüística interxeracional. Esa pregunta é a que levamos traballando dentro do seminario dende fai moitos anos. Eu, en concreto, cando comecei a traballar en transmisión interxeracional, nos partíamos de unha hipótese. Nos dicíamos, bueno, o que é a fractura propiamente da transmisión debe estar a retroceder, non? Do que pasou no século pasado ao que está a suceder na actualidade, o que é a ruptura da transmisión interxeracional, inicialmente as cifras deberían estar a dicir que esa fractura está a retroceder. Daquela, cando fixemos os primeiros estudos, quedamos, bueno, eu en concreto quedei sorprendido porque o que reflectían os datos, porque eu traballo dende o punto de vista máis cuantitativo, os datos dicíanme que esa fractura continuaba, e continuaba casi coas mesmas cifras que estaba a suceder no século pasado. Entón dicíamos, pero a ver, a situación social é totalmente diferente na actualidade do que foi no que foi antes. Entón, por que se mantén esa fractura na actualidade do que foi antes? Eu vou a tratar de expoñervos dúas situacións de que supoño que todos recoñeceredes esas dúas situacións. Unha situación que lle pasou a miña compañeira en relación a súa familia. A súa familia proviña de Mevíride, emigrou cara urbano, cara Vigo concretamente, e cando chegaron a Vigo tiveron as dúas fillas, comezaron a falarlles, eles eran galegofalantes, e comezaron a falarlles en castelán, as dúas fillas. A razón, cando eu lle falei con eles, preguntei se cal é a razón pola que lle comezachedes a falar en castelán a vosa filla, a vosas fillas en concreto. E dixo, non, porque daquela era o que se estilaba, porque eu tiña que falarlles en castelán porque para ascenso social, non dixo con esas palabras, pero bueno, o que viña a dicir era para que a miña filla podía ascender socialmente, tiña que falar en castelán, tiña que aprender en castelán e tiña que deixar o galego de lado. Na actualidade penso que esa non é a situación. Penso que a situación é outra. Penso que os marcos da ruptura da transmisión interxeracional son outros. Cando fixemos outro estudo que foi aquí ao lado, foi o que foi o mapa sociolingüístico escolar de Ames, viñeron a dicirnos eso concretamente. Viñeron a dicirnos, en realidade, a ruptura da transmisión interxeracional xa non sucede dentro da familia. Que sí, que sucede, pero non é o significativo. O problema sucede cando a familia fala en galego ou son activos falándolles en galego cara aos seus fillos, pero o que lle sucede é o seguinte, e seguramente todos recoñeceredes este discurso. A min pasoume realmente en Bertamiráns nun restaurante. O que viña dicindo unha nai falando con unha profesora da escola infantil, viña a dicirlle isto. Mira, é que eu falolle en galego a miña filla, e levolle falando en galego, e o pai fala en galego, e os avós falan en galego, e agora mandámola á escola infantil, e o primeiro trimestre fala en galego, pero no segundo trimestre vonme falando en castelán. E que ocorre na escola para que me volva falando en castelán? E a mestra falaba e dicía, ai non, pero es que non sei, na escola falamos en galego,
Nos todos os mestres falamos en galego. Entón, que é o que ocorre para que produzas esa ruptura da transmisión? Que é o que ocorre para que os rapaces, cando marchen para a escola e despois volvan falando en castelán? Non é cuestión de que sí que ten unha relación, non é cuestión de unha porcentaxe do que ocorre dentro das aulas, de que si é o 50 ou 60% das materias faladas en galego ou non. Tamén eu creo que durante moitos anos, dende sempre, deixamos un pouco esquecidos o resto de contextos de socialización nos que se desenvolvían os rapaces. O que falaba aquí Paula, o que falaba que eu creo que aquí o que hai que facer un pouco na transmisión e un pouco cambiar o que é o modelo e cambiar os marcos un pouco da transmisión, comezar a falar xa de dicir, home mía, o meu neno, eu cando saio da casa, o meu neno vai a un programa de conciliación de bos días. O meu neno cando tamén vai a clases, pero tamén vai a un comedor. Tamén a tardes divertidas, tamén vai a actividades deportivas, tamén vai a extraescolares de non sei que. Despois deberíamos comezar a falar si o neno tamén ten dereito ao seu ocio propio non estructurado. Que igual deberíamos facer, que igual están demasiado cargados de actividades os nenos e que deberíamos comezar a reestructurar un pouco o que é toda a actividade dos nenos. Nos, cando estábamos ali, tiñamos o noso dereito ao ocio, o que falaba Paula. Teñen dereito ao seu ocio e teñen o seu dereito ao ocio na súa línea. Durante moito tempo, ese tipo de actividades deixáronse un pouco de lado. Curiosamente, cando fixemos o mapa escolar, curiosamente, o que tiñamos era que as actividades relacionadas coa cultura e con aspectos desenvolvíanse en galego. E as actividades máis relacionadas con os aspectos deportivos desenvolvíanse en castelán. Vese a diferenza, non? Parece que a lingua galega está máis relacionada con un aspecto e non tanto con outro. As actividades de conciliación, onde os nenos pasan moitas horas ali, os monitores pregúntalles e falanlles sobre aspectos de xestión lingüística e cando falas con eles sobre iso, os monitorados dime, pero de que me estás a falar? Isto, en realidade, que é? Eu teño que ter en conta a xestión lingüística de que? Se son monitor de actividade deportiva, terei que ter en conta de ensinar aos rapaces o que son as actividades deportivas. Eu a xestión lingüística, a min iso me dá igual. Cando falo moitas veces con educadoras, incluso de centros de 0 a 3, cando lle falas tamén de xestión lingüística, tampouco din, bueno, xestión lingüística, bueno, falamos en galego. Eso sí, cando lle preguntas sobre aspectos de psicomotricidade, teñen perfectamente montado todo o discurso, saben como se desenvolve na cousa, da igual. Pero pregúntalle sobre o desenvolvemento lingüístico en 0,3 e non o teñen tan claro. Entón, igual deberíamos o que é comenzar a ampliar o que é o marco onde se desenvolven os rapaces e é aí onde se producen este tipo de cambios e onde os rapaces construen a súa conduta lingüística e é aí nas actividades, nas interaccións cos iguais, onde tamén se construe esa conduta lingüística que durante tamén moito tempo non se tivo en conta. Pero ti agora vas a un centro escolar, entras como un observador e ti dis, bueno, vamos a ver como se produce as interaccións lingüísticas nun centro escolar fora do que é as aulas. E o que é o galego non está. É que non aparece. Volves en varios días diferentes e o galego segue sen estar. As interaccións construense en castelán. Entón, igual é que estamos facendo algo mal. Igual deberíamos volver a contemplar de como refacer as cousas. Respondendo un pouco á pregunta que facías ti sobre
sobre ese perfil de familias que teñen unha política lingüística activa e que son maioría cara ao mantemento de galego, eu o que trataba de faceres, de expresar no que era no meu vídeo era que nestes 20 anos, dende o que foi o mapa sociolingüístico do 92 a 2018, máis de 20 anos, casi 30 anos, perdón, o que se produciu foi o que é unha evolución. Antes, no 92, a unidade familiar característica daquela, pero predominante, era aqueles que mantiñan o galego. En estes anos, agora pasamos a unha unidade familiar onde o que se caracteriza é o mantemento do castelán, na actualidade. Eso foi a evolución nestes 30 anos. E despois vas a comarcas moi particulares, por exemplo, a comarca de Vigo, non a cidade de Vigo, sino a comarca de Vigo en concreto, familias que transmitan o galego non aparece tampouco. Hai unha de cada 10 que transmiten aos seus fillos o galego. Sí que hai en contextos máis rurais onde a transmisión de familias con transmisión do galego son máis habituais. Pero no que son contextos urbanos, unidades familiares que transmitan aos seus fillos o galego é o menos habitual. E creo que... Non sei se... Sí, perdón, por eso ese porcentaxe do 53% de familias mantedoras é cos datos do IBE do 2018, sí, non? porque hai Quero dicir que é un dato, perdoa, que igual oculta un pouco, por ser un dato, entendo, do conxunto de Galicia e porque tivestes en conta as dúas xeracións previas aos entrevistadores, non? Dicir, é que foi un dato que a mí me sorprendeu moito polo que estás dicindo precisamente, porque non é o que parece que se percibe, non? Por iso digo que o dato así, en bruto, digamos, pode levar a confusión para os que o vemos desde fora. Claro, porque o que fixemos en concreto, sí que pode levar a confusión, pode levar a pensar, pero o que fixemos aí foi incluir a todas as persoas sin selección de grupo de idade. E a poboación galega, ti se inclues a toda a poboación galega, temos unha media de idade con unha pirámide poboacional bastante alta. Entón, iso o que oculta é que, en realidade, o que temos é un perfil poboacional de mantemento do galego. Un perfil poboacional de familias que manteñen o castelán é o menos habitual. Onde se tes en conta dúas xeracións para atrás, aquelas familias ou unidades familiares que os seus avós falaran en castelán aos seus progenitores e esos progenitores falaran en castelán aos seus fillos, eso é o menos habitual. Creo que eu son unha das poucas persoas do que os seus avós falaban en castelán aos seus pais e eles falaban, pero eu, en Vigo, por exemplo, todos os meus compañeros, a súa unidade familiar era o contrario. Os seus avós falaban en galego, os seus pais falaban en galego e eles falaban en castelán. Esa unidade familiar é moi pouco particular. Entón, iso pode indicar que a ruptura realmente é recente, digamos. A ruptura, en realidade, ven de dúas xeracións para atrás. Ven de agora. Grazas, Xaquín. Nandi, cando queiras. Hola, bo día a todos e todas. Non sei se me escoitades ben. Sí. Vale. Antes de todo, moitas grazas por terme nesta mesa e por convidarme, sobre todo, e sempre é un placer de estar cos amigos. De feito que primeira vez me pasa así, de feito que está tanto Paula como Xaquín xuntos na mesma mesa comigo, ainda que eu estou de lonxe. Pero, bueno, nada, antes de todo, que agradezo vos que estas preguntas, Ana, sobre todo, que é moi interesante. Antes de comenzar a falar, gustaríame repasar un pouco rapidiño os datos que xa falei, porque algunos de vos xa vos coñecedes, pero igualmente vou vos compartir aquí un pouco a ver se...
Pois o que falamos, antes de todo, intentamos repasar un pouco os datos. Como vemos aquí unha situación pre-pandémico, onde unha nai estaba falando nun grupo de discusión de Vigo e nos comentaba unha situación moi específica que supoño que moitos nais e pais de Galicia pasaron algo similar. E eso aquí ela comenta que a súa filla de 3 anos estaba xogando aí no parque e estaba con unhas bolas e con as nenas maiores, e porque ela falaba galego, porque a nena ainda non está moi consciente, entón aí máis ou menos enlazamos o que acabo de falar aquí na situación, entón ela que falaba en galego e outras nenas máis maiores estaban tomando un pouco como vacilando, non? Que porque fala galego, ei, tú falas galego, non? Así es. Sí, entón a nena responde con toda sinceridade, sí, eu falo galego. E por qué? Pois este é máis ou menos la situación social que atopamos, non? Moitas veces é bastante común en distintos sitios, preferiblemente se pode dicir nos contextos urbanos periurbanos. Agora, vemos estrategias tamén, algunos moi drásticos. Non digo que son moi bons ou malos, simplemente digo algunhas decisións que os pais que tiveron que tomar, por exemplo, porque non atopan realmente a ferramenta no contexto social. Por exemplo, unha nai Bea nos comentaba que formaba parte dun grupo en WhatsApp que son como outros grupos de WhatsApp que teñen en distintos centros educativos cos pais, onde os pais están mobilizando da certa maneira para que os nenos poden xogar xuntos cos nenos que, como que xa levan os fillos a unha escola privada onde a lingua de instrucción é galego, polo menos queren elas, ou eles, nese sentido, os pais, os proxenitores, queren que os nenos sigan manteñendo no mesmo contexto social tras salir do colexio. Cal é a razonamento? Pois reflexionamos máis adiante. Entonces, en ambos sitios nos podemos ver que hai un interese de controlar o contorno social, o que existe fora da casa, pode ser no contexto escolar ou pode ser no patio ou no parque, non? E despois podemos ver o contexto durante a pandemia. Bueno, estes datos eu recollín aí no mes de decembro do ano pasado e aquí podemos ver que aquí falo de 3 proxenitores de contextos moi distintos, pero podemos dicir que todos representan máis ou menos ese contorno urbano, periurbano, que xa aquí máis eu, que xa nos traballamos, acabamos de sacar tamén un artigo que saliu agora en Hispanisme, que fala tamén de ese tipo de pais e nais. Agora vamos a entrar directamente solamente as súas estrategias e como se atoparon e como foi a súa experiencia. Porque iso é o que estaba mirando, non máis ben o que mirou xa que hai diferentes tipos de familias, non? Aquí podemos ver que o pai dice directamente que falaba máis galego e, sobre todo, unha nai que estaba tan contenta. De feito, cando me contactei, eu fixen outra vez de investigación máis ben virtual, non? Entón, ela xa me escribiu polo correo electrónico que quedou tan alucinada ver, sobre todo, esa emoción, porque eu atopei nais solucando na entrevista, porque tanto esforzo, porque os nenos que falan galego, se a túa filla chega a casa e se rebota, di que non quere falar o lingua por razones o que sexa, porque os maior razón sería que porque os meus amigos que falan castelán. Entón, eu non quero falar. Pois eso é a situación bastante habitual nas casas onde hai como as rapazas adolescentes ou rapaces adolescentes, nese caso. Esta nai quedou moi contenta. Entón, di que ela le pareceu moi interesante que o pequeno, o máis pequeno de todo, que pegou un cambio brutal. Porque para ela foi como, obviamente, unha especie de socialización bastante controlada, 100% de galego falante, durante a etapa pandémica. E tamén, outro pai que tamén opina o mesmo. Tamén había como outro grupo de discusión, que aquí non o puxen, pero simplemente por opinar, que tamén decían outras familias que non notaran moita diferencia porque xa falaban galego. Tamén había casos esos. Entón, todo eso nos dirixe o tema que comenzou Paula, é o tema de socialización lingüística. Si miramos este modelo que estou traballando con varios outros compañeros en outros momentos tamén, é para entender a conexión, a complexidade que estábamos falando. Claro, isto non está centrado na esencia dos nenos, Paula. Perdóname porque aquí non puiden meter todo. Entón, aquí está centrado polo traballo que estou realizando cos pais, non? Para poder ver
podes ver que é un proceso moi complexo. Eu, como son etnógrafo, intento mirar dende unha perspectiva de ver como a sociedade, o contexto, o contorno, como unha cebola metafórica, non? Entón, se queremos ver o que está pasando no medio en diferentes capas, só temos que cortarlo así. Entón, así podemos ver que hai diferentes contextos. Un dos factores máis importantes é o contexto da socialización, logo temos o contexto de, os pais, as suas características. Volvendo á pregunta que me fixeches, Ana, sobre as familias. Claro, hai diferentes tipos de familias. Hai pais moi consensiados, onde podemos ver que os pais que che aclaran de que como eles non o falan, os proxenitores como non o falan, intentan achegar como para intentar compensarlo con outras actividades, ben sexa como escoitar música ou ler libros xuntos e cousas así, pero eles non o falan. Entonces, en eses casos, claro, que o uso do galego é escaso. Escaso práctica lingüística en galego. E despois, todos estes traballos que Xaquín acaba de mencionar, e tamén Paula mencionou, porque o contorno tamén tampouco está moi controlado no contexto de ocio, porque unha das reflexiones sentado con Xaquín que eu cheguei a acordo cando acabei a tese en 2016, el fixo reflexionar en ese sentido, porque somos amigos de hai moitos anos, entón el me decía, mira, ti fixes ese traballo, ti daste conta que tanto tempo os nenos botan na casa. A verdade é que, se miramos ben, os nenos teñen trato cos pais durante fines de semana e unhas horiñas antes de dormir. Porque iso é todo. Porque o resto do tempo os traballos, porque o concepto da familia, o que traballamos tamén en algúns aspectos, que as familias cambiaron ao longo do tempo. A estructura de familia na clase media europea é distinta que unha estructura dunha familia aquí na clase labrega na India. É distinta. Entón, se miramos esas perspectivas, podemos ver que moitos pais achegan moi rapidamente con diferentes actividades, os nenos teñen acceso e bastante ben controlado, gobernado por outros monitores, podría ser outras persoas que podrían ser como ídolos en vez de ser os ídolos autóctonos que pensamos que podrían ser os pais, que non necesariamente, ou un irmán maior ou outro familiar, non? Non é o caso. Entón, claro, existen estas familias. Tamén existen outras familias que son os pais ou proxenitores moi pro-galego, nese caso, son activistas e achegan, por lo menos, a facer como movimentos sociais, vense a crear colexios en galego, que xa ven que hai varios traballos ao longo de este encontro, que vemos que había casos que escoitamos, que había experiencias similares, e tamén existen pais que, ao mellor, un deles están intentando manter o idioma, outros non están tan consensiados ou non botan tanta importancia. Entón, o que non podemos facer, que sempre teño ese medo, sendo sociolingüista, vexo que temos unha tendencia como académicos meter o modelo que se funciona en outro sitio non funciona aquí. Eso temos que terlo en conta tamén. É o único medo que teño eu cada vez que falamos sobre novos modelos, sobre novas teorías. Aí acabo. Despois xa temos máis debates, temos máis preguntas. Graciñas. Moitas grazas. Ocórreseme un montón de cuestións a raíz das vosas intervencións, pero quero, por suposto, dar a oportunidade ao público tamén, porque senón vou quedar coa sensación de que, ao final, só falamos nós. Entendo que, como comezamos máis tarde da hora, temos 10 minutos. Por favor, se alguén do público quere intervir... Sí, Vieito. Espera que che traen o micro. Yo quiero empezar por respaldar, por incorporarme a esta proposta de cambio de paradigma, que pode parecer así unha formulación un pouco solemne demais, pero, bueno, ten por detrás contido, non? Sumarme a iso, pero penso que ninguén dubida, aínda que non se formulase explícitamente, a mellor tan explícitamente como se está formulando hoxe, que está ocupando o espazo principal desta sesión, o que estaba por detrás da reflexión de casi todo o mundo. Eu creo que ninguén confunde hoxe socialización con socialización familiar. Socialización dos pequenos, estou falando, non?
esa primeira socialización ten ámbitos cada vez máis potentes, non? Acabo de decir a Nick, non? Aquí tamén lo comentou. Entón, eses ámbitos de socialización condicionan todo. E se me permitides, porque agora ao fío das intervencións ia lembrando, non sei se dicir a miña infancia, que queda moi lonxe, non? Pero bastante da miña experiencia vital primeira, a quebra da transmisión do galego nas familias empezouse no coloquio que mantiñades Ana e Xaquín, referíadesvos a iso, hai moito xa, non? Hai moito tempo. Pois non sei, da segunda metade, pero casi na primeira parte da segunda metade do século pasado, non? Nos anos 50, 60, quizá é mellor nos 60 que nos 50, non? É moi bello, porque se empezou a sentar esa idea de que o galego non servía, non? Inda que fose o que falaba todo o mundo, porque prácticamente todo o mundo falaba galego. Entón, as familias, que sempre desexan o mellor para os seus fillos e fillas, isto é certo, non? Non pretende ser unha broma, falabanlles en castelán para facilitarlles as cousas. E fracasaron. Case todos fracasaron naquele momento. Por que fracasaron? Non estou falando de experiencia persoal, meus pais tamén falaron en galego sempre, non? Pero formaba parte desa xeración na que empezaba a funcionar ese esquema. Fracasaron porque ambientalmente o galego non estaba. Era un momento no que tamén o ambiente, o contexto, era o que se pisaba físicamente, non? Non é o ambiente virtual no que se moven agora os nenos e as nenas, non? Non estaba ali. Entón, para a frustración de moitos deses pais e nais, non conseguían facerlle o ben que lle querían facer aos seus fillos e fillas, non? Vale, neste momento a cousa é moi distinta, pero o esquema serve. A familia é unha parte. Eu quero subliñar a importancia da familia, E por iso, non sei se por aí a Nick agora na súa intervención final, por iso me dá medo andar facendo traslacións así un pouco automáticas de visións, de contextos, dos contextos para outros, non? Non coñezo o contexto de Navarra como para decir se é equiparable, semellante, trasladable ou non, non? Penso que non. Pero, bueno, en todo caso, a familia é relevante. Quero empezar con este matiz, non? Dito o anterior, que é o sustantivo, seguramente. A familia non é todo. A escola non é todo. Eu, se me permitides a autocita, xa hai moito tempo, non está xa o secretario xeral de Política Lingüística por aquí, pero dixen que máis que as críticas á política lingüística escolar, que se poden facer e que as merece por insuficiente, por desviada, por errónea, seguramente, o problema principal da política lingüística en Galicia é que se confundiu política lingüística con política lingüística escolar. Ese é o déficit fundamental, non? Como se todo nacese e morrese na escola. Non. Coa familia o mesmo, non todo nace e morre na familia. Pero hai unha parte importante que é na familia. E no caso de Galicia e do galego, ademais temos unha vantaxe, aínda que estamos perdendo transmisión, temos unha vantaxe que seguramente non había no euskera ou no éuskaro. E é que aquí había algo asentado que transmitir. E seguramente non fixemos ben as cousas para que esa transmisión se mantivese. Eu lembro tamén, hai cousa de 30 anos, estou pensando na idade do meu fillo maior, cando entrou na escola infantil, ían polas escolas para dicir aos mestres, as mestras, sobre todo, que eran de infantil, maioritariamente mulleres, e as familias, ían cun vídeo VHS, non sei, a mellor incluso hai por aquí alguén que naquele momento andou por aí. Bueno, era un vídeo que o que daban soporte dúas figuras académicas importantes da Universidade de Santiago, non vou dar os seus nomes, un polo menos xa morreu, pero para intentar transmitir, estou falando de comenzos dos anos 90, xusto aí, non? Para intentar convencer as familias e os mestres e mestras de que o galego non ia ser un estorbo, non ia máis alá, non ia máis alá. De decir, non, o galego, non, o galego
permite sumar moitas cousas. Non vai interferir negativamente, en todo caso positivamente, non? Non vai interferir na aprendizaxe do castelán, na aprendizaxe do inglés, falábase menos das linguas estranxeiras naquele momento que hoxe, non? Pero o castelán sí. Entonces, a ver, todo é relevante. Parece moi importante que hoxe centrásemos o debate en decir non todo é familia, non todo é escola, e sobre todo non todo é transmisión unidireccional, que dixo moi ben Paula, non? O retorno, isto é unha cousa interactiva, non? E sobre todo o que se dá entre iguais, non? O que é compartido. Porque nun grupo de iguais acaban instalándose na lingua noutra, que é un pouco por onde la propuña tamén levar a investigación. Eu creo que intuitivamente sabémoslo, non? Hai que constatalo con datos científicos, de acordo, non? Pero intuitivamente é fácil imaginalo, porque acaba asentándose unha lingua en vez da outra. Entón, vou pensando xa, pero disculpade, eu quería facer unha referencia, podía referir a máis vídeos dos que hai por aí colgados nas outras sesións, non? Pero en concreto un, se non recordo mal, de Ruth Caramés, que non sei se está por aquí, non a coñezo, pero escoitena con moito gusto, igual cor demais, non? Que falaba da caixa das palabras ou do fardel das palabras ou algo así, non? Ese fardel ou esa caixa que se vai enchendo en galego e que en algún momento vemos que se empeza a vaciar e que se empeza a sustituir por palabras en castelán. Pero hai retorno. Por iso non é perder o tempo, quero trasladar esta imaxe optimista, non? Optimista que non negue todo o anterior, non? Nenos, nenas galegofalantes na casa, na familia, que pasan a ser castelánfalantes pola influencia de outros contextos, non foi perder o tempo. É lamentable que eses contextos non afianzasen o galego, pero teño aí. Esa é unha garantía, ou unha posibilidade, por menos, de que en algún momento, cando se sean máis autónomos, cando non estean tan condicionados polos iguais ou polos non iguais, polos contextos, o retornen, o volvan a recuperar. Vemos os que traballamos ata hai pouco na universidade, non? As reflexións que se fan, e as reflexións que fan seguramente os adolescentes ou posadolescentes, vale? Que intentan recuperar. É máis fácil recuperar se hai materia prima no fardel, que se non o hai. E isto, tamén quero matizar, non quere establecer ningún matiz sobre os neofalantes. Os neofalantes é un colectivo, unha figura, representa unha figura cun valor excepcional, pero son excepcionais tamén. Excepcionais na súa capacidade, no que representan, pero tamén cuantitativamente, non? Entón, é máis importante que este aí do sustrato e a partir de aí construir o demais, porque Calvet, non sei se lembrades, teño dito tamén moitos sitios, falaba de órbitas gravitatorias. A atracción vai sempre cara ao centro. No centro está a hiperlingua, ou están as superlinguas. Imos caras linguas poderosas os que estamos nas linguas periféricas. De dentro para fora non veñen. Si algún ven é por unha circunstancia moi especial. É só unha cuestión máis, non? Porque me parece que vale a pena, ainda que non estea o secretario xeral aquí. No ano 2004 sabedes todas, que se aprobou un plan xeral de normalización da lingua galega. Pasaron moitos anos, non? Haberá que actualizalo. Hai moitas cousas que faltan nele. Pero aí está recollido, creo que todo o que propuña Paula é probablemente algo máis. Entón, non esquezamos que iso existe, que foi aprobado por unanimidade no Parlamento de Galicia. Lembrémoslo a quen haxa que lembrarlo. Vale? Aí están todos eses ámbitos. Todos eses ámbitos. Grazas, Bieito. Mais que actualizalo, o plan habería que empezar a aplicalo, non? Porque está claro que se intentou aplicar, pero, bueno, pois
interrompeuse, digamos, esa aplicación, por exemplo, no ámbito escolar. Eu quedo-me entón co que estades comentando e retomo unha expresión de Fernando, un dos participantes no día de hoxe, que di ningún destas cousas é en si mesma solución, pero si a mestura de todas, non? Un pouco nesta liña o que estamos dicindo. Agradezoche o da insistencia nas familias, non? Porque non vai a dar a sensación de que o querer abrir o foco esquezamos as familias, non? Entón, claro, eu pregúntome, agora escoitando todo isto, Paula falaba deses tres ámbitos, dese triángulo, non? Na súa parte máis propositiva que nos presentou hoxe, escola, familia e ocio. Se repasamos eses tres factores en Galicia, a familia, acaba de comentar Xaquín, que nos ámbitos urbanos xa non transmiten o galego. A escola, como todos e todas sabemos, efectivamente, nos ámbitos urbanos, por lei, un neno ou nena incorpórase á escola e recibe o ensino maioritariamente en castelán, por lei. Entón, retomando un pouco o inicio da miña presentación e por intentar lanzar algunha proposta concreta, non? Porque non sempre temos a oportunidade de ter voz, non? De ter un altofalante diante. Eu creo que unha das medidas moi clara que debemos intentar reivindicar é recuperar eses programas de inmersión lingüística que funcionaron durante un tempo de forma con participación voluntaria tanto polos docentes como polas familias, e había demanda deses programas de inmersión e que están recollidos no Plan Xeral de Normalización do 2004 aprobado unánimemente no Parlamento. Prohibíronse eses programas de inmersión, non? Entón, iso é unha medida que de forma voluntaria coa participación dos docentes e das familias se pode recuperar, porque claro, nos estamos dicindo non todo é a escola, non todo é a familia, o ámbito do lecer é moi importante, por suposto, pero é que en Galicia está fallando xa a escola. De aí a miña insistencia e o que comentas agora, Bieito, non? De que non podemos trasladar quizáis os contextos, non? E que en Galicia a escola xa non funciona polo decreto que temos en vigor actualmente, non? Porque non se pode superar un 50% de ensino en galego cando sabemos que en moitos casos sería necesario para reforzar iso. Entón, iso, para min unha medida inmediata e urxente é recuperar os programas de inmersión para que ese factor estea funcionando tamén. E logo, outra medida que se me ocorre, xa que citei ademais a Fernando, o representante das AMPAs, é o tema de, quizáis, a través da Federación de AMPAs, promover, en relación co que todos e todas estamos coincidindo, o tema de esa xestión lingüística, non? Que dicías ti tamén, Xaquín, de que os monitores e monitoras non saben de que lles falas, non? Cando propoñemos esta cuestión. Non sei, digo, lanzo a través da Federación de AMPAs, o mellor tamén se pode promover algún tipo de acción neste sentido nas actividades extraescolares que moitas veces son propostas ou son xestionadas a través das AMPAs. Entón, digo que aí o mellor podíamos ter un vínculo. Temos ao longo do día de hoxe e imos ter o prazer de asistir a experiencias exitosas, non? O que comentaba a Nignandi, que os seus entrevistados, moitos deles, ou algúns polo menos, participan desas iniciativas privadas de escolarización en galego de programas de inmersión. Marta Santos, que estará hoxe pola tarde, vai nos contar a súa experiencia e conta no vídeo, non? De que ela, por exemplo, si conseguiu que a súa filla falase galego, porque conseguiu ofrecerlle familia en galego, escola en galego, lecer en galego a través deses grupos de WhatsApp incluso que crearon. Pero claro, son iniciativas desde a base. É moi complicado para algunhas familias entrar aí, non? Porque son reducidas, digamos, a nivel cuantitativo, moi reducidas. E temos esa acción, esa política lingüística exitosa desde a base que penso que
sería interesante analizala e intentar estendela nunca o mellor nesa gran medida, non? Ata ese nivel, pero polo menos tender cara aí. E logo temos tamén a experiencia de Cristina Llinares, digo por destacar dous casos que me parece que hoxe nos van falar deles, que nos presentaron nos vídeos, que supoñen un certo éxito nas políticas lingüísticas. No caso da experiencia de Cristina Llinares nas escolas infantís de 0 a 3, desde arriba neste caso, que durante 2 ou 3 anos nada máis si se estableceu como lingua o galego, si se obrigou, incluso desde arriba, permitídeme a expresión. E isto non tivo unha reacción contraria nin polos profesionais, nin polas familias de maneira mayoritaria cuantitativamente. Entón, quero dicir que estas experiencias pequenas que temos, pequenas non polo seu valor, senón pola súa extensión, que temos e que hoxe imos ter a oportunidade de compartir, están aí. Quizáis tampouco sería tan difícil, se houvese de verdade vontade. O que teríamos que facer é estendelas. Está claro que é necesaria tamén máis investigación, eu comparto niso tamén unha das túas propostas, pero hai xa moita investigación feita e non acabamos de dar o paso de pasar á práctica. Desculpade, non sei se non temos, non? Pois nada, deixámolo aquí, espero que, por suposto, o debate vai continuar ao longo do día e quedaremos e teremos igual oportunidade de que sexa máis fluido. Desculpade en todo caso que acaparamos un pouco a mesa as intervencións. Moitas grazas. Moitas grazas.